A diferencia principal entre o software libre e o software propietario non é a súa forma nen o seu funcionamento. A diferencia principal estriba na mentalidade que se atopa detrás do software. O software é unha idea, unha creación intelectual, igual que a música, a literatura ou unha receita de cociña. O software propietario parécese a un apetitoso pastel industrial, ben presentado, nun envoltorio ben cuidado e cun olor de delicioso, pero se queremos ver os ingredientes cos que está feito, onde están os ingredientes? O pastel resulta moi apetitoso, pero non podemos ver os seus ingredientes, así que non inspira demasiada confianza. Ademais, iso pode supoñer un problema. As persoas con necesidades especiais non saberán se o produto se adapta ás súas necesidades ou non. Decidimos falar coa empresa do noso pastel de software propietario. É necesario que publiquen a composición do pastel. O señor que nos atende o teléfono non parece moi contento. Di que non pode poñer os ingredientes do pastel no envoltorio porque outras empresas poderían remedar os seus pastéis. Costoulles moito traballo crear e mellorar a súa receita. Necesitan protexela. Parece que esta empresa depende demasiado da súa receita como para poder ocuparse das necesidades de outras persoas. O software libre funciona de xeito diferente. É máis como a receita da tarta que fai a avoa. A avoa gustalle cociñar e fai tarta para ela e para os seus achegados. Algúns dos seus netos tamén lles gusta a cociña, así que a avoa lles dá a receita das súas tartas. Logo, cada un na súa casa fai a tarta e a comparte cos amigos, pero as tartas xa non son iguais. Cada un modificou un pouco a receita para adaptala ás súas necesidades. O seguinte día que se xuntan na casa da avoa, cada un ten unha nova receita que compartir. Incluso un dos netos, que ten unha panadeiría, decidiu usar unha das receitas para facer tartas no seu negocio. O próximo día que se xunten, el tamén terá unha nova receita que compartir. O software libre é cooperación. O software libre é compartir. O software libre produce o máximo beneficio co mínimo esforzo. O software libre medra e mellora moi rapidamente grazas ás aportacións da comunidade. O software libre é racional.